A maioría dos concellos da zona comezaron xa o pasado venres a adoptar medidas de restricción fronte ao coronavirus, como é o caso do peche de instalacións culturais e deportivas ou as limitacións nos servizos municipais de atención ao público. Medidas todas elas que continúan a implementar, principalmente de cara ao seu persoal, e evitar así posibles contaxios. A maioría delas gardan relación coa maneira de artellar fórmulas para o teletraballo e a flexibilidade horaria a través da distribución de quendas para garantir as distancias de seguridade. A pé de rúa a situación é tamén de anormalidade. Rúas como a de Galicia en Ribeira, a principal arteria comercial da cidade, atopábase a media mañá máis baleira do habitual. O mesmo acontecía coa avenida do Malecón, habitualmente ateigada de coches. A esa hora podía circularse con normalidade e mesmo atoparse en dificultade un lugar no que estacionar. As únicas ringleiras de xente ás portas dos supermercados e das farmacias, gardando a distancia de seguridade. É unha imaxe anormal, diferente á de calquera outro día, pero a que a partir de agora seguro que nos imos a ter que ir acostumando. Achegámonos tamén á Praza de Abastos. Ali a situación era de máis tranquilidade, diferente á vivida esta pasada fin de semana, na que o volume de xente e tamén de compras aumentou máis do habitual. Bueno, pois a semana pasada, pois claro, a xente pensaba que ao mellor isto estaba cerrado e vendeuse moitísimo. Hoxe xa foi un lunes normal. Si, agora xa a xente empeza a entender, a saber que estamos abertos as cousas de comer. Eu vexo moi ben, hoxe viñeron, xa levan como sempre, ao lunes sabemos que é un día parado porque non hai pescado, é iso, pero estámoslo levando ben, Preocupado sobre todo, porque sempre tes medo, co tema de que vai salindo todo isto na televisión, pois vamos tendo un pouco de medo. Manténdonos un pouquiño no margen, usando guantes, pouca afluencia de xente, xa hai uns carteles ás entradas, onde solamente podemos ter como unha 20 clientela por plaza, máis ou menos. Dende os concellos seguen a realizar chamamentos á colaboración e á responsabilidade, abogando porque a xente quede na casa, adoptando as medidas de protección e hixiene recomendadas polas autoridades, para así previr os contaxios.